O BNG presentou esta mañá a súa candidatura para as eleccións xerais do 28 de abril pola provincia de Pontevedra, unha lista que encabeza Carme da Silva e coa que o Partido Nacionalista pretende recuperar a voz dos galegos e das galegas no Congreso dos Deputados. Imos a facer un esforzo, estou moi ilusionado, estou convencido que vamos a dar a sorpresa nestas eleccións xerais e para que nos defendan ali e para que defendan a Pontevedra e a Galiza, pois temos unha candidatura excepcional. A portavoz nacional, Ana Pontón, asegurou que o voto útil para Galicia é o voto BNG. O que creo é que o voto máis inútil que pode facer un galego e unha galega é as forzas políticas estatais, que eso se acordan de Galiza cando hai campaña, porque unha vez que pase o 28 de abril veremos que pasa, pois veremos que as forzas estatais soben isto como un graneiro de votos. Como vai ser útil para os galegos e galegas votar a quen nos sube as peaxes, a quen se nega que teñamos unha tarifa eléctrica galega, a quen retrasa todas as infraestructuras deste país, a quen non sanea as nosas rías? Como vai ser iso útil para os galegos e as galegas? A candidatura do Partido Nacionalista incorpora grandes nomes como é o caso de Guillerme Vázquez, Jesús López, Susana Camba ou o debusante Kiko da Silva. Unha aposta do bloque para que Galicia non volva a estar desaparecida na política nacional. Apostar polo Bloque Nacionalista Galego 28 de abril é unha aposta de país, porque esta é unha candidatura que quere ser máis que unha candidatura do BNG, quere ser unha candidatura que leve a Galiza novamente até o Parlamento Español. Se o Bloque Nacionalista Galego chegase ao Congreso, Carme da Silva ten claro cal sería a súa primeira iniciativa, liberar a peaxe da AP9. É a vía de comunicación estratégica para o desenvolvemento de Galiza e non é normal que a estemos pagando e que se estén beneficiando a conta do que cada vez que se pasa pola P9 e moitas das persoas que hoxe nos acompañan na candidatura tuveron que para vir aquí desplazarse pola P9 que se este pagando constantemente algo que xa temos pagado e que isto é un auténtico espolio e un auténtico atraco a todos os galegos e galegas. Os candidatos do BNG mostráronse confiados e esperanzados, porque aseguran que os cidadáns desexan un cambio e teñen ganas de seguir loitando polos dereitos de Galicia.